son Baia Fernández. Como autora deste Fallado das Papoulas, quería contarche por que creo que é importante que teñas este libro ou que leas este libro. Fíxate, sinto que con estos textos que aquí hai puiden poñerlle voz non solamente á muller que hai en min, senón a todas as mulleres que hai en min. Tamén ás mulleres do meu linaxe. Foi unha forma de poder conectarme coa dor e abrirlle, como digo no texto, as portas e as xanelas a moitas vivencias que se quedaron aí agochadas, a moitas memorias que estaban facendo de alguna forma deixando un pouso que necesitaba sair de aí, que necesitaba que pasara unha auga limpa que o liberara, non? E que o levara a outro lugar. Pero de alguna forma tamén é un xeito de darlle voz a moitas mulleres. Non creo que isto que me tocou a min vivir sexa algo exclusivo meu. Creo que moitas mulleres pasamos por esas situacións. E tamén, aínda que haxa esta parte en donde pode haber dor, en donde pode haber cousas, bueno, un punto desagradables, tamén supón unha especie de catarse que logo permite que saian estas cousas máis duras, máis densas, e que se manifeste a beleza, o repouso, ese lugar no que me quedaría a vivir. E tamén algo que para min é moi importante como ser que sinto que estou eternamente aprendendo, que é a comprensión profunda. Ben, con todas estas cousas, con todas estas verbas que sinto que lle abren un camiño a moitas mulleres, non solamente un camiño que andar, senón un camiño que es andar dentro do noso corazonciño, quero convidarte a que te adentres nestas páxinas, a que fagas teu este fallado, que permitas que tamén no teu agromen as papoulas. Aperta.